Tras recibir o premio en Fitur a mellor ruta do viño de España, a vindeira asemblea da Ruta do Viño Rías Baixas realizarase rodeada de polémica. Dende Somos Cambados mostran o seu malestar porque a asociación traslade a súa reunión ao Concello de Pontevedra. A Asociación Ruta do Viño Rías Baixas ten a súa sede en Cambados, nun local que acondicionou o Concello precisamente para que se celebraran ali as reunións, que é onde se viñan celebrando toda agora. Non entendemos por que se decide trasladar as reunións desta asociación con sede en Cambados a Pontevedra. Estamos, enfadados. Dende Somos non entenden por que a reunión non ten lugar na súa sede de Cambados. Pois descoñecémolo, non sei se será pola súa comodidade, pero dende logo a sede está en Cambados. Nos non entendemos por que se celebra a reunión en Pontevedra. Si por cuestións de aforo relativos á situación sanitaria o local pois pareceñes pequeno, nos propoñemos outros locais. Existen locais con suficiente espazo en Cambados para que a reunión se celebre ali. A reunión en Pontevedra non é a única que causa malestar en Somos Cambados. A formación tamén pide o regreso da sede do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas. Pois non ten sentido ningún, porque Pontevedra non ten Albariño, o Albariño está en Cambados. Si faz unha pequena investigación e miras todas as sedes das denominacións de orixes de España, verás que todas están onde está o viño, non? E o caso de Pontevedra non ten sentido, porque non forma parte da denominación de orixe, e ademais Pontevedra xa se postulou como tamén como sede da zona de terras de viños de Pontevedra e do Morrazo. A formación considera que os traslados a Pontevedra son unha falta de respeto a Cambados, ao Salnés e ás adegas da comarca. E non só que pedimos respeto para Cambados e respeto tamén para o sector do viño albariño, que dende logo ten no Salnés o seu epicentro, non? Cambados inviste moito, Cambados leva potenciando o viño albariño máis que ninguén, levamos 70 anos realizando a festa de albariño e merecemos o respecto. Somos Cambados xa levou a pleno de varios concellos e da Mancomunidade do Salnés a demanda de que o Consello Regulador da Denominación de Orixe volva a Cambados. E a pesar de que o Consello Regulador ten un acordo ata 2033 para seguir en Pontevedra, Somos agarda que se comece a traballar o máis axiña posible no regreso da sede do Consello Regulador tras a finalización do acordo.